pero moi pouco. E hoxe en día as redes sociales é unha parte moi importante, xa non só do deporte, senón da vida, que todo o mundo sigue moitísimo as redes sociales, ten moita influencia as redes sociales, asesóranse moito das redes sociales. Estamos falando dunha institución como a Real Federación Española de Fútbol, que comprou ou adquiriu os dereitos do fútbol sala. Metelle caña. Pero se un deporte super vistoso habría que ter 24.000 reels, 24.000 entrevistas. Por sorte somos xogadores cercanos. Podes meter unha cámara da Real Federación na casa de cada xogador, no pabellón de cada xogador, que ninguén che vai poñer un pero, nadie. Acaba o partido, a xente baixa ao pabellón, sacámonos 24.000 fotos Mm. con todas. Temos a sorte de ser un deporte moi cercano. Explota eso. Por que teñen que ser só os xogadores individuales, que moitos non estamos nin actualizados, nin estamos capacitados para levar unhas redes sociales? Por que temos que contratar a un community manager para ter visibilidade tanto personal como un community manager o club? Que me parece fenomenal, porque o club tamén ten que medar, pero a federación aí ten que dar un paso adiante. É que aí estamos moi verdes. Moi Eu, verdes.